son máis de 10 millóns de euros que a Xunta de Galicia, o Consello de Emprego, Comercio e Migración, dedica a Ourense para o desenrolo de 23 obradoiros en 57 concellos en 4 mancomunidades. Formación para 460 persoas, que se busca é conseguir a súa inserción laboral, co cual fan unhas actividades formativas e ao mesmo tempo unha actividade práctica que van a desenrolar nos 4 concellos, co cual van a conseguir un certificado de profesionalidade que permitirá a súa inserción laboral no ámbito da albanilería e tamén no ámbito da silvicultura. Nada, eu outro día, cando foi a presentación diante dos alumnos, o que lle dixemos é que aproveiten o tempo, que a posibilidade de salir con unha formación importante en módulos onde realmente hai solicitud de traballadores. Por lo tanto, eu creo que son módulos moi aproveitables. Nós, concretamente, nos concellos, o módulo forestal é do que máis tiramos para poder contratar a prole e todo isto, e eu creo que é importantísimo que poidan sair con unha formación importante para poder traballar e que non se olvidasen que en moi poucos sitios e moi poucas actuacións pagan por aprender un traballo. Son ámbitos que teñen unha ampla ocupabilidade e o que perseguimos, neste caso, coa colaboración dos concellos, pois é que uns perfil de usuarios, que son 20 persoas, o investimento son de máis de 432.000 euros, pois poden acadar a cualificación que permita a súa inserción laboral. A selección aquí fíxose como se fai todos os anos. Houbo o que se lle comunicou á Xunta de Galicia, eran 20 traballadores, dos cuales 4, se non me lembro mal, eran de Beade, 5 de Cenlle e Arnolla e 6 de Leiro, en que, en base á poboación, en base ao que aportamos os distintos concellos á mancomunidade. E a selección de personal estuvo feita por o tribunal, que está constituído por 2 miembros da mancomunidade e 2 persoas, 2 funcionarios da Xunta de Galicia, que é o que marca a lei.